Dende o domingo de Ramos o día 13 de abril, o domingo de Resurrección o día 20, 11 procesións percorrerán as rúas de Lugo como ven sendo tradicional na celebración da Semana Santa. A Xunta de Confrarías presentaba este xoves na sala capitular da Catedral o programa da festividade relixiosa que como novidade principia este ano cun concerto de música tradicional galega. Será o día 4 de abril na Igrexa dos Padres Franciscanos con Bruno Villamor. Dende hai uns anos recuperamos un pouco para Xoves Santo o sonido das gaitas na nosa Semana Santa. Algo que durante moitos anos e moitas décadas era moi normal, incluso tamén no Corpus. Sin embargo, hai unhas décadas aí que se perdeu esta participación. A oitava edición do Concerto de Música Sacra o 5 de abril na Catedral de Santa María coa Banda Filarmónica de Lugo e o pregón da escritora Marica Campo coa actuación do Orfeón Lucense o día 9 de abril na Igrexa de Santiago a Nova completan o anticipo da Semana de Paixón. A Deputación contribúe con 12.000 euros á Semana Santa Lucense que vai máis aló do sentimento relixioso e do seu valor histórico e patrimonial. Xera tamén, non podemos obvialo, un impacto económico importante, sobre todo no turismo, na hostelería, no comercio local. Somos moitas as persoas que nos desplazamos ata Lugo para celebrar cos veciños e veciñas desta cidade a Semana Santa e así a cidade recibe nestes días milleiros de visitantes de Galicia, de España e tamén de outros países. A bendición de Ramos e a entrada triunfal de Xesús o domingo 13 será a primeira das procesións da Semana Santa tras o Vía Crucis do venres día 11. A Virxe da Esperanza, custodiada pola Armada Española o Luz Santo, é unha das máis esperadas. O martes o Exército de Terra acompañará o paso do Vós Xesús e do Nazareno. O día seguinte a Garda Civil portará o Santo Cristo do Perdón e a Nosa Señora da Piedade. Lugo é a única cidade española que goza do privilexio de portar o Santísimo Sacramento, o Xoves Santo, na procesión da Santa Cea. Cada visitante que se acerca durante estes días vai a poder ver un colorido nas nosas rúas moi especial. Non solamente colorido, senón unha fe que transmite cada un dos cofrades e das persoas que xeración tras xeración están aí para levar a cabo o sentido da Semana Santa. A máis antiga das procesións lucenses é a do Santo Enterro, que xa saía na Idade Media antes de crearse as confrarías acompañada dos gremios. O Santo Encontro, a Misa Pontifical e a procesión do Cristo Resucitado, unha das máis novas, pecharán a Semana Santa neste ano xubilar.